Bos días, benvidos a un novo episodio de Escritores da Xeración Nós. Sabedes que Otero Pedrayo e Vicente Risco foron veciños? Si, naceron e viviron no número 21 da Rúa da Paz de Ourense, antes coñecida como Rúa dos Zapateiros. Na primeira planta vivía Vicente Risco e na segunda planta vivía Otero Pedrayo. Era unha rúa chea de cultura. Hoxe imos descubrir a figura de Ramón Otero Pedrayo, un dos escritores máis importantes de Galicia. Ramón Otero Pedrayo naceu en Ourense no 1888. Pero Otero Pedrayo non só viviu en Ourense. Tamén importante para el foi a súa casa familiar na pequena aldea de Trasalba, a tan só 15 quilómetros da cidade de Ourense. Nesa casa pasou o intelectual largas temporadas, adicado á lectura, á escritura e á reflexión. Alí se refuxiou durante os difíciles anos da Guerra Civil e da posguerra, e alí escribiu e ambientou algunhas das súas obras. Don Ramón foi un escritor, xeógrafo, político e intelectual galego moi importante, unha das figuras claves do galeguismo e da cultura galega no século XX. Destacou especialmente polo seu amor á terra galega, á súa lingua e ás súas tradicións. Foi un dos principais expoñentes da chamada Xeración Nós, un movemento cultural que loitou pola recuperación e promoción da cultura galega durante a primeira metade do século XX. Como escritor, as súas obras están cheas de referencias á paisaxe galega, á súa historia e aos seus costumes. Otero Pedrayo tamén era un home comprometido co seu tempo e cunha visión moderna da sociedade galega. Algunhas das súas obras máis coñecidas son Os camiños da vida, unha novela en tres libros, Arredor de si, unha novela que pode considerarse autobiográfica, O mesón dos Ermos, no que retrata a vida rural galega, ou Pelerinaxes I, libro de viaxes escrito por Ramón Otero Pedrayo con prólogo e debuxos do seu veciño Vicente Risco, no que conta a viaxe desde Ourense a San Andrés de Teixido de Otero Pedrayo e Vicente Risco, para coñecer de primeira man a súa terra. E ata aquí o podcast de hoxe. Espero que vos resultase entretido. Ata logo.